Co inicio de xullo, a ambulancia medicalizada que ten a base no Hospital do Salnés xa marchou para Sanxenxo, unha medida que se ven aplicando dende 2009 baseándose no desembarco masivo de visitantes a este municipio, pero o BNG é unha neglixencia. É unha decisión injustificada, é unha decisión temeraria, é unha decisión neglixente que pon en risco a saúde e a vida da veciñanza da comarca do Salnés. E, dende logo, non imos aceptar esta decisión, non a comprendemos e imos seguir combaténdoa, porque a atención sanitaria da veciñanza desta comarca ten que ser prioritaria e os veciños desta comarca non son de segunda. Os nacionalistas non tiran a toalla con este tema e anuncian que levarán o asunto ao Parlamento para que todos os grupos da Cámara se pronuncien. Cargan contra o conselleiro de Sanidade polas súas declaracións este martes no propio Hospital do Salnés. O conselleiro dixo que entendía a reivindicación e que a compartía. Por se entende, se lle parece xusta e a comparte e non toma medidas, está asumindo que a decisión tomada é incorrecta e, polo tanto, se comparte a decisión e se considera que habrá que valorar que haxa dúas ambulancias, o que ten que facer é tomar a decisión de que haxa dúas ambulancias. Está a tempo. Os nacionalistas van máis alá acusando o PP de querer favorecer con esta medida un concello da súa cor. Isto é unha solución que non arranxa nada, que simplemente é para contentar pois a un goberno local dun color amigo, pero que deixa desamparada ao resto da ciudadanía. A solución pasa por lo que decimos nós e o que din os técnicos sobre todo, que é doblar esa ambulancia agora na época estival para poder cubrir ben a situación, non? Unha postura que comparten os técnicos de urxencias que insisten en que esta reclamación non é para eles, senón para a ciudadanía. Isto non é unha reclamación laboral e quero insistir moito nisto porque ao mellor intentan leválo por algúns intentan leválo por ese camiño. Non é unha reclamación laboral, nós ali estamos ben. Traballamos menos, cobramos máis, nós ali estamos ben. Pero o problema non é ese, o problema é que se está quitando un servicio e unhas oportunidades aos doentes desta zona do Salnés para levarlo única e exclusivamente para os turistas. E continuarán coa recollida de sinaturas para entregar tamén a semana que ven no Parlamento de Galicia, polo de agora levan xuntadas unhas 2000.